Así están as cousas, vimos de facer un resumo moi por riba, de como está a situación despois dese gran apagón, así se definiu. Unha vez máis a radio, Unha vez máis a radio, que é a que nos informa, a que nos conecta, a que nos mantén acompañado, por un lado, acompañada, con información puntual, con pulcritude, evitando calquer propagación de aquelo que non é meramente riguroso. Unha vez máis a radio, onte, sempre, pero onte e hoxe dará a talla, unha vez máis a radio. Sí, señor. Noraboa, os compañeiros de canles nacionais e incluso a Radio Galega, que estivo magistralmente arroupando a todos os galegos. En fin, parabéns aos compañeiros e compañeiras. Pablo Lago, alcalde de Brión. Moi bo día. Non pisou a cama. Bueno, unha horiña así, ás 5 da mañán, pois acosteime unha horiña hasta as 6. Bueno, estuvemos reunidos na nave do GES, tanto a policía local como a Garda Civil, como os membros do GES, pois intentando paliar as necesidades que houvese no Concello, xa que medios non tiñamos de comunicación, non tiñamos para tal, pois estuvemos facendo rondas durante... Xa batida, rondas, a pé, bueno, en coche e demais. Reuníamonos de hora en hora pois na nave do GES, tanto a Guardia Civil como a Policía Local e como os membros do GES, eu estuve ali reunidos con eles para minimizar as posibilidades de problemas que houbera de generadores. Tiñamos generadores ali á espera de se había algunha necesidade, incluso tuvemos que levar un generador ao PAC de Ames, que se quedaron sin suministro, e por o tema das vacunas, pois o GES de Brión proporcionoulle un generador. Día raro, día intenso, xornada con especulacións varias, con un gran apagón, ciberataque, un fenómeno meteorolóxico inusual. Bueno, haberá que sacar as conclusións. Ainda estamos a tempo de coñecelas. Ben é certo que no caso concreto de Brión, acabamos de dar ese dato, 84% da poboación do territorio galego xa ten suministro eléctrico. Hai unha parte importante tamén que non ten suministro eléctrico. No caso de Brión, que datos temos así recentes, no seu caso? A ver, no caso de Brión, o 80% do Concello si ten luz, si hai unha parte que depende da fase de negreira, que a estas horas todavía non recuperou a electricidade. O sea, non está ao 100%, entón. Non está ao 100%. O 80 e pico. O 80 e pico por cento. Esperemos, bueno, a primeira fase recuperouse ás 4 da mañán, seguinte fase ás 6, e agora esperemos pois que a fase definitiva pois se recupere ao longo da mañán. Noite oscura. Noite oscura. Nunca mellor dito. A xente socializou novamente, dimos unha volta por Santiago de Compostela. Ao principio todo era nervios, falábase de que podía ser un ataque e demais. Non hai conclusións de momento definitivas, o sea, non hai unha explicación de momento. A ver, eu creo que é demasiado pronto para saber a realidade. Bueno, pois algún día terase que saber a realidade do que pasou, que si foi algo super raro, algo que non se esperaba. E, bueno, eu teño que agradecer a todos os membros que formaron parte da cuadrilla de onte a noite e aos veciños, vale? Eu, ás 2 da mañán, iba co coche por a calle por Brión e os veciños todos nas portas. A verdad que, pois, hai que agradecer que os momentos de tranquilidade, porque... Sí, a serenidade, verdade? Que en Santiago de Compostela tomouse con certa serenidade, as terrazas aproveitaron, sobre todo a xente máis nova, para, bueno... pois para tomar algo, para socializar e demais, as escuras. Eso está claro, pero bueno, sí que hubo serenidade e temos que aplaudir que a xente tomarase esta situación atípica que algún lle puido resultar, pois eso, angustiosa, non? E demais, situacións límites que coñecíamos a pé de rúa, saímos cos nosos micrófonos, xente en ascensores, en fin, houbo situación que onde te pillase podería ser máis complexa. Neste caso, houve algunha incidencia así mayúscula no caso de Brión, aparte dese suministro PAC? A ver, que eu teña coñecimento non, pero bueno, todo hai que decirlo, non somos un concello rural, vale? Como decía ayer por a noite cos veciños, non é o mismo salir á rúa e encontrarnos todos os veciños que estar nunha gran ciudad con problemas, bueno, é totalmente diferente. Eu creo que nese caso, pois, é a ventaxa que ten vivir no rural, non? Bueno, pois unha das ventaxas tamén. Alcalde, que tiñamos previsto isto, claro, este gran apagón vai ser un tema que saquemos, penso que durante os próximos días, porque foi algo inusual do que estamos remontando, aínda non se remontou
por completo no conxunto do Estado, tampouco en Galicia, polo tanto estamos aínda recuperando toda a normalidade. Falando de normalidade, pois teremos que falar, xa que ven o alcalde de Brión, pois en que está a traballar o Concello de Brión. Sí que vimos esas notas que nos chegan recentes de que unha aposta polas obras, pola mellora, polas infraestructuras, alcalde. Bueno, hai que apostar pola mellora. A verdad que, como ben dixen antes, somos un concello rural que o que temos que generar son servicios, e, bueno, pois neste momento coincide que temos varias obras abertas ao longo de todo o concello. Si é certo que non damos chegado a todos os sitios como quixésemos, porque os recursos son os que son, pero estamos poñendo toda a aposta para mellorar o noso concello, mellorar esas sendas para que a xente poida transcurrir e, bueno, pois estamos facendo unha aposta importante pois polas melloras en todos os núcleos. Cales hai por aí? Porque a senda da Torre, por exemplo, despois... Sí, mellorouse o que é o núcleo da Torre, a senda para onde se fai a batalla de Altamira. Estamos na obra importante que é o enlace desde Bertamiráns, todo o núcleo importante dos Ángeles, que se están mellorando o alcantarillado, posto que era un saneamento todo, saneamento de abastecemento, posto que era un saneamento moi antigo e non cumplía os requisitos que existen hoxe en día, co cal aproveitamos esa subvención da Xunta de Galicia, esa cesión da carretera, e nos aportamos outra parte para mellorar eses servicios. É unha obra bastante problemática, porque manter os servicios actuais e os vellos ao mesmo tempo, non deixar de prestar o servicio, pois é bastante complexa e complicada. Pido disculpas, posto que cando pasas por ali parece que é un desbarajuste, pero bueno, as obras primeiro hai que unha obra empeorar. Que non molesta non é obra. Claro, hai que empeorar para mellorar, pero eu creo que, bueno, o resultado final é o importante, que hai que ter tranquilidade e esperar a que chegue. Investimentos, obras e melloras, algunhas que están a piques de chegar, estas xa están materializándose e demais, hai algunha que xa está en mente que dentro de pouco será unha realidade, alcalde? Bueno, temos o pabellón en marcha, esa ampliación do pabellón que vai por bo camiño, e, bueno, pois tamén temos esa dársena dos autobuses que lle demandei á Xunta de Galicia e que acabamos de firmar un convenio para levala adiante, e esa ampliación do patio do colexio, que eu creo que é moi importante para o noso centro educativo. E vai pois generar xa que fixemos o pabellón e quitamos o sitio dos autobuses, temos que generar unha dársena para que os rapaces poidan entrar ao enxoito tanto para o instituto como para o colexio. Creo que é moi importante esa obra que se está a facer. Eso con educación, coa Xunta, hubo un convenio, sí? Bueno, sí, unha reunión ou... Tuve unha reunión co conselleiro onde aceptou todo o que lle pedín. Ahora nos mandaron ese pacto para firmar o convenio e ahora empezamos a pelear polos recursos económicos, vale? Que tamén é importante. Que perrillas para poder sacarlo adiante. O proxecto se temos feito, temos a boa iniciativa da Xunta de aceptalo e agora pois toca petar nas portas e pedir. Hai boa comunicación entre o Concello de Brión e a Xunta de Galicia e outras administracións máis alá da distinta cor, que eso é algo claro. Sabes que eu digo sempre, sí, eu non me riso por as cores, rísome por as persoas que me atenden en cada momento onde vou, e rísome pois por aquilo que podo traer para o meu concello, para os meus veciños, que é o importante. Eu sempre que fun á Xunta de Galicia e sempre que me atenden, digo cando me atenden ben o que teño que decir, e é a realidade. Pois sí, boa sintonía que a Xunta de Galicia e boa sintonía que a Diputación, sin problema. Pois hai que decilo máis tamén, que moitas veces algún escúdase nas siglas para facer política, tamén niso, en este caso dunha forma aberta, pois hai comunicación e interese común por facer ben as cousas, non? Eu sempre digo, as administracións, está claro. No ámbito local, é dicir, as siglas o que importa pois é a voluntad que teñas de pelear e as portas que se che abren. Volvo a repetir, non teño nada que a Xunta de Galicia, super agradecido de todo que nos leva dado no tempo que eu levo, e a Diputación, pois, tamén igual, é dicir, sin queixa ningún. Máis asuntos que teño por aquí, porque outro día víamos a presentación, libro que recolle moita historia, tamén fillo adoptivo, Vizoso, que se ten... son esas condecoracións que ao final fan concello, non? Bueno, pois a verdad que era o menos que podíamos facer por Vizoso, vale? Dicir, bueno, pois, a parte de amigo, pois, todo o que leva feito e todo o que fixo por Brión, con eses carteles de Santa Minia tan característicos del, pois o mínimo que podíamos facer é facer esa ordenanza, e o primeiro que vamos a facer é nombrar o fillo predileto, a Vizoso. Que menos? Levarase o seguinte pleno, entón? Xa está, xa se levou ao pleno a ordenanza, e agora pois habrá que tirar para adiante canto antes.
Bueno, non soe pasar desapercibidas as palabras do alcalde de Brión sempre que se achega un medio de comunicación, aquí que lle damos un espazo, das recentes entrevistas e de todo o que se dixo demais, quere matizar algo? Ten un micrófono diante, aquí a outra entrevista que foi moito máis longa, moito máis extensa, dormiu unha hora, a situación do Concello de Brión, ou igual co conxunto do Estado de Galicia, pois foi que en fin, complexo, segue sendo complexo, aínda en Brión non volveu a todo o Concello o suministro eléctrico, non queremos roubarlle moito tempo, o cal agradezo ao alcalde de Brión que se achegara ata aquí para que siga con esas tarefas de que bote unha man aos veciños que o precisen, pero outro día chegouse por aquí e as súas palabras foron matizadas, foron estudiadas, foron analizadas. Hai algo que lle doeu especialmente de todo o que se dixo? Nada, é dicir, a miña maneira de pensar e a miña maneira de explicarlo todos os días é a mesma sempre. Intentámoslo facer o mellor posible para a ciudadanía, loitamos todos os días para que Brión siga mellorando, e a miña maneira de proceder o que digo moitas veces, pois ao mellor gusta ou non gusta, eu non veño aquí a decir o que gusta ou non gusta, o que prometo é traballo, esforzo, levo prometendo moito tempo, e o que me importa é Brión, despois Brión, e por encima de todo, Brión, co cal, esforzo, traballo e atender a ciudadanía, que é o que temos que facer. Obras, saneamento, son algunhas das situacións que temos por diante. Tamén Brión fai un chamamento a que a xente resida en Brión, resida no rural. O ámbito da vivenda tamén está moi no día a día, non? Como xa dixen da outra vez, claro, xa compramos esas fincas para que en breve se sacarán a licitación para promover esa vivenda, que é moi importante. Temos outros proxectos importantes. Acabamos de comprar unha finca para facer ese auditorio tan ansiado que prometín. Xa demos o primeiro paso. Temos a finca xa comprada. Xa está a finca? Xa está a finca comprada. Isto é novidade, que a intención era, pero daquela entrevista a esta xa temos finca. Temos finca. En que zona será, alcalde? Pois onde están os edificios amarillos, ao lado da autovía, vale? Hai unha finca ali importante, que ten un gran aparcadero ao lado, co cal... Aí irá un auditorio. Irá un auditorio. É dicir, está a finca, empezamos co corredor do proxecto, e despois empezamos o que dicen, a petar aquí e alá para que intenten vir recursos para facelo. Pero bueno, por algo se empezamos... Será auditorio como tal? Non será casa de cultura, non será edificio múltiple? Edificio multifuncional, vale, que albergue a casa de cultura, unha biblioteca inteligente e ese auditorio tan ansiado, como ben me preguntaches antes, para expoñer todos eses cuadros que hai do encontro co arte, porque falamos de obras, pero Brión pois ten unha parte moi importante que é cultura, eses encontros co artes que se levan desarrollando durante 18 anos, do que falabas do libro de Xosé Vázquez que se presentou outro día. Bueno, pois tiñamos a Casa de Cultura chea de persoas ali. En Brión algo facemos ben, agradecer ao técnico de cultura todo o empeño que pon, e que menos que darlle ese auditorio para expoñer todos eses cuadros e esa cultura que temos en Brión. Pois boa nova, alcalde. Algúnha outra nova que tiña aí? Bueno, gardareime algunha para a seguinte, que se os despejo todas hoxe, pois xa quedan todas ditas. Bueno, poderíamos falar máis, alcalde, pero de verdade que... notábolo con boa cara, aínda así, a xente está vendo o alcalde de Brión. Seguramente que moitos alcaldes e alcaldesas do noso país de Galicia terán, pois eso, unha noite bastante complicada, sobre todo pola falta de comunicación, pola falta de suministro eléctrico, sí, pero pola falta de non ter oportunidade de saber que ocurre, de poder mandar un WhatsApp, algúns podían, outros non. Foi unha noite complicada, distinta, en fin. A ver, o suministro eléctrico eu creo que é moi preocupante, pero o máis preocupante é eu non poder comunicarse, porque estamos moi acostumbrados a comunicarnos. Como ben dixeches ti antes, ayer eu, cando estaba andando por as rúas... A radio no coche. A radio no coche, pero o que notei é a xente toda indo á gasolinera, indo ao chino a comprar pilas, venga, radios... Aumentáronse a venda de radios coa pilas. De radios, non había radios. E mira que nos avisan, unha radio a pilas, que é primordial ante calquera situación, e onde o comprobamos. A verdad que sí, é o que che digo. Onde o comprobamos. Sí, ayer foi unha locura, e eu creo que isto foi un antes e un despois. Vai haber pilas e vai haber radios a pilas nas casas a montón. Bueno, está ben, pola parte que nos toca, pola parte positiva, de que a radio fixo unha labor, sempre a fai, outros medios tamén, evidentemente, pero a situación de onte foi a radio. A radio foi a que nos levou, a que nos dixo, xa volveu, está volvendo esta situación, isto foi o que dixo Pedro Sánchez, isto o que di o seu presidente, en fin, a radio, algo
ese medio tan Unha profesión da tan que estou importante. enamorado, pero en días como de onte síntome, aparte, incluso os compañeiros de que facemos radio en Santiago, con Ramón Castro Onda Cero, intentando comunicarnos como che vai, compañeiro, como che vai a ti, hubo unha solidaridade, o mundo da radio é fermosísimo, e tamén hai que darlle os parabéns aos alcaldes bueno, que estiveron preto dos veciños. Aí é onde se mostra verdadeiramente Eu creo que é o mínimo que se pode facer. Eu creo que tanto todos os alcaldes e alcaldesas estuveron ao pé do cañón, é dicir, non é eu que o fixera, eu fixeno como un veciño máis, estaba eu como estaban os veciños, co cal é de agradecer. A serenidade tamén hai que telo en conta, a serenidade, a calma e demais. Alcalde, convidámoslo outro día, facemos unha entrevista máis sesuda, se lle parece, de verdade, agradecido por vir. Sabes que sempre estou disposto, sin problema, moitas gracias a vos por chamarme. Depois vengo ao alcalde de Ames, a ver como ven tamén. Compañeiro. Coñeceremos a situación que viviu tamén o Concello veciño de Ames. Hoxe con nós, Pablo Lago, alcalde de Brión. Grazas. Gracias.